¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos una jornada más con todos ustedes. Bienvenidos aquí al Espacio en Portada para comentar alguna de las informaciones. Esto toca miércoles, es día 23 y por delante un tiempo que vamos a compartir con nuestros invitados, a los que ya saludo. Lalo Pavón, ¿cómo estás? Muy boas. Muy boas. Encantado de saludar también a José Mosquera. Hola, Pepe, muy boas. Hola, boas. Y a Manuel Doval, ¿cómo estás, Manolo? Un placer estar de nuevo. Igualmente. Lectura de los titulares. El primero de ellos tiene que ver con la vertiente administrativa, pero también emocional, de los refugiados que llegan de Ucrania. Su llegada sin control, dice el principal de los asuntos, impide darles la ayuda precisa. Aporta esa información dos asuntos más. Concretamente, el Gobierno central notifica en Galicia 650 refugiados menos que los que están realmente acogidos, y también un testimonio de Antonia Bogachuk, ucraniana en Ourense, que dice: se nos ha parado la vida. Habla la calle, habla el campo, y lo hace de la forma en la que se expresa en la fotonoticia que vamos a ver a continuación. Ahí está, protesta en Xinzo, siempre nos levantamos, pero a situación inviable. Agricultores y ganaderos de Alimia se concentraron ayer en Xinzo para dar a conocer la imposible situación en la que se encuentran sus explotaciones a raíz del aumento de costes de producción y reclamar ayuda. A situación inviable, dice ese testimonio. Volvemos por la cuestión de la guerra y de la invasión en Ucrania para indicar que la ONU llama a parar la guerra. ¿Cuántos Mariupol hay que destruir? Zelensky advierte de que el conflicto en su país es la puerta de Putin para entrar en Europa. Otros temas: la hostelería ourensana se sumará el lunes al paro en el transporte. El comercio llama a la calma, no van a faltar los alimentos. Y después, en el apartado más noticias, Jácome ficha para el concello a la mujer del juez que instruye su causa. También su confesión y la lentitud de la justicia rebajan la pena a un grupo de narcos. Archivado otro caso en Ourense de la jueza de Lara en la operación Pokémon. Y por último, sin síntomas, ya no habrá cuarentena para positivos COVID. En lo alto de la portada, crisis en el club Ourense Baloncesto. Guillermo Arena se sentará en el banquillo del club ya el sábado frente al Ponferrada. Hoy con el periódico un ejemplar del jornal escolar. El título es Lembrando o Medievo na Cidade. Son los asuntos de este miércoles, día 23 de marzo del 2022. Ahí está la portada. Y a partir de ahí, pues escuchamos los testimonios de nuestros invitados hoy. Por la cuestión administrativa, pero también por la cuestión emocional y también por la cuestión bélica stricto sensu, donde vemos que hasta la ONU, que es meliflua en sus intervenciones, llama a parar la guerra. Llegada también sin control de ucranianos. En fin, un cóctel de difícil digestión, pero al que voy a pedir a los tertulianos le entren con sus análisis. Amigo Lalo, empeza por donde quieras. Pois, se me permites, vou empezar por unha anécdota, pero que seguramente non é menor se profundizamos algo. Hasta hai uns anos todos sabíamos, ou prácticamente todos, o nome do secretario xeral da ONU. Hoxe, se se fixera unha quisa desas miles que se fan todos os días que de dudosa utilidade, se se fixera unha para preguntar o nome do presidente do secretario xeral da ONU. Claro, resulta que é un portugués. Resulta que é un portugués. Resulta que é un Guterres, efectivamente. Resulta que é un señor portugués, pero sí, efectivamente. Pero seguramente si aquí ao mellor aínda bueno, acertamos porque Antonio Guterres e tal, pero si a enquisa se fai fora de España e Portugal, igual nos escandalizaba o porcentaxe de coñecemento que temos tal. E iso, ao mellor, é indicativo do que pasa na ONU. Dito iso, da que non é broma, porque probablemente esconda unha situación indesexable que revelaría o que a ONU non cumple co papel para o que foi creada e para o que se necesita, porque non é só o que fora creada para cousas, non, necesitámola ahora mismo. Pois continuamos vivindo un drama que se incrementa cada día, porque
como sempre falamos, nas cousas incluso que nos poderían resultar alleas por distancia, ainda que xa está comprobadísimo que non é así, todo isto ten nomes e apellidos. As casas teñen ubicación concreta, as casas que caen, os edificios, tiñan ubicación concreta e ali había xente dentro. Pois xa non hai, uns morreron, outros vanse, outros malviven ali en situacións. Da? E o mundo, pois, asistimos así entre expectantes e medio encollidos, hasta onde pode chegar a deriva do sátrapa Putin e hasta onde a comunidade internacional o pode permitir. Sin crear un problema mayor, claro, porque podese permitir pues, a cañonazos, pero probablemente esa non sexa a solución que máis a máis a caída, nin a que necesitamos tampouco. Uh-huh. Pero o certo é iso, e unha derivada de iso é a que dá lugar a titular de cabeza do xornal, e é que hai moitos días, moitas semanas xa que se vía vir todo ese voluntarismo, toda esa boa vontade que todo o mundo saca nos momentos máis duros, e que tamén hai que dicilo, normalmente esquecemos con facilidade, que a mesma facilidade que nos movilizamos, desmovilizámonos, non podía levar a bon porto esta historia, porque a grandes males hai que poñer grandes remedios. Os grandes remedios teñen que estar canalizados en tempo e forma. E aí, pois, teríamos que botar man, que xa están funcionando, pero das institucións que contan ca experiencia, ca infraestructura necesaria para que eso teña garantías de éxito e sirva para o que de verdade se fai. Ir cun autobús a fronteira de Ucrania ou de Polonia ou tal, e traemos 60, 70, 100 persoas, cada unha co seu drama na cabeza e no corazón, e agora pregúntome, que vamos a facer con elas? Quén vai a soster todo isto? Porque non sabemos, porque o propio goberno non sabe a xente que temos aquí. Xa, Mosquera. Que se supón que é o que ten que financiar a atención a esta xente. Uh-huh. Vale. Mosquera. A ver, creo que xa falamos máis ou menos hai 15 días do mesmo tema, no sentido de que... Ojalá non tuviéramos que seguir falando. Efectivamente. Primeiro, que non existir o que existe, que eu creo que os calificativos que lle poñamos aos señores son todos impresentables, porque nadie pode arrogarse o feito de privar a outra persona da súa existencia por unha decisión arbitraria dele. Eso ten que ser o límite ben claro. O que pasa é que nos últimos anos os límites tergiversanse bastante. Entón, como se acaban tergiversando os límites, pois claro, hasta un señor se lle ocurre, pois nada, ir a cañonazos a liquidar contrarios ou persoas que non comparten as súas... Bueno, vai levar axuda humanitaria, según él. Que? Que vai levar axuda humanitaria aos ucranianos. El? Sí. É quen garantiza que a axuda humanitaria non é comida envenenada? Exacto. Vindo de ir? Non, o que manda son cañonazos. Claro, é dicir que non é nada. Pero, certamente, respecto da colaboración, da boa disposición da xente a colaborar con este drama e cos refugiados, pois creo que xa o comentamos e insisto, que son as organizacións que se dedican a isto, seria e profesionalmente, as que teñen que atender iso. Porque ao final chegou o autobús e ao final se non está detrás e ali ao pé do sitio, esas organizacións non funcionan. Non funcionan porque ten que haber un tradutor, ten que haber un médico, no último autobús viñan dous nenos con enfermos con fiebre, non sabían se era COVID, é dicir, hai que ter unha serie de complementos máis alá do traslado físico que son necesarios para atender esas persoas. E incluso, pois claro, evidentemente están na idea de que veñan máis, pero absorbendo estes. Quere dicir, se estes pois van a casas de persoas que os acollen, que non sabemos canto tempo vai ser ese. Porque hai mesas, non? De diálogo, pero as mesas de diálogo non se ve que estén todos os pesos pesados que deban estar nelas e poñendo toda a carne no asador, como se di vulgarmente, para que
aí se produzca unha parada ou un frenazo do que está a ocurrir. Manolo. Bueno, primeiro, un pouco ao fío de logo coincidir con meus compañeros de tertulia. A verdade é que tanto o que estaban falando antes, co responsable da ONU, pero tamén a política exterior está sendo un verdadeiro desastre. O sea, non existe política exterior a nivel de todos os estados, buscando sempre, porque desde logo este foi dando os pasos que foi dando, e a verdade é que tampouco non houbo, que se notara, a verdade é que lle pode importar absolutamente nada un bárbaro, un asesino, porque é a única etiqueta que se lle pode poñer, pois desde logo pois é difícil de nin sentarse con él, nin poñerse a dialogar con alguén que colle dice que, bueno, que vai a levarlle ali o que dice Mosquera moi acertadamente, e hasta ahora o que fixo por o mundo foi envenenar a xente, hábilmente mandando a tal, o sea, por lo tanto, que se vai esperar de alguén que fai eso? En cuanto ao tema dos refugiados, eu desde logo do primeiro día, porque ademais faltaría máis que todas as persoas a súa boa vontade, o decir que queren mandar alimentos, que queren mandar roupa, que queren mandar, tamén parece moi ben, porque é unha relación humana, lóxica. Pero desde logo todos estes temas, pois hai que tratalos con moitísima cautela e con sentidiño. E desde logo, si teñen, son persoas que non falan o mesmo idioma, son persoas que descoñecemos totalmente a súa forma incluso de pensar. O sea, quero decir que solamente con institucións que farían falta máis, e desde logo as propias administracións debían de ter contemplado dentro dos seus organigramas administrativos e de todo tipo. Por que? Porque estas persoas teñen moitísimas necesidades, e non solamente é darlles alimento, senón que hai que tratar de que estén o máis integradas posible dentro das dificultades, dentro da problemática que teñen, que é tremenda, dentro de haberse quedado, pois, deixado a la parte da familia, haberlle morto os seus familiares. O sea, quero decir que posiblemente o problema que podrá haber, e aí é onde temos que axudar os que estamos, os ciudadanos da pé, por decirlo de unha maneira, pois, en principio, que as institucións que saben deso, que saben como manexar esas situacións, pois son as que teñen que estar en primeira línea de cousa, e así están. O que decíamos, traer persoas aquí, está a boa vontade, desde logo, non cabe dúda, incluso arriscar a súa vida para ir a buscalas, pois eso é plausible. Pero, desde logo, caía que máis alá, eu, por exemplo, podía poñer o exemplo do Concello no que eu estou, que creo que é acertado que se puxa a disposición os medios que tiñamos. Os medios, pois o que? Pois o albergue. Porque é unha cosa que a mí non dicen eso, pero desde logo nos ahora dispoñer do tema do equipo administrativo que podamos ter de asesoramento e tal, tamén, pero ten que ser persoas que coñecen, que traballan todos os días nestas cosas, que están traballando por un mundo adiante, que non vou citar nombres, pero hai moitas institucións, vou puñer o exemplo de Cruz Roxa, podía puñer moitas máis, sempre recurrimos a Cruz Roxa. E ese é o camiño, e evidentemente non se sabe cantos máis van vir, canto tempo vai a ser, hai que pensar, que o dixen xa, na súa educación, porque estas persoas que lle poden ser o seu desarrollo normal, o sea, máis alá de alimentarlos, o sea, que iso é prioritario, as necesidades básicas son eso, a pirámide de Maslow, pero temos que pensar que hai que ter unha estrutura para darlle resposta a unha situación tan dramática. Bueno, e antes de la pausa, quero poner encima de la mesa outro asunto que tiene, desde luego, pues, hombre, ciertas lecturas que, en principio, voy a pedir a los comentaristas de hoy. La cuestión de que Jácome incorpore a su red de asesores a la esposa del juez que le está investigando por un presunto delito de malversación de caudales públicos. Ahí está esa información, y a partir de ahora pues escuchamos también las opiniones de nuestros invitados hoy. Lalo. Casi se comenta solo. Sí, hay veces que hay poco. Que cada un vexa, mire, pense en qué reacción lle produce esa noticia. Bueno, figura nos manuales da AMPA, ¿no? O do AMPA. Os enemigos, os peores enemigos, para liquidalos hai dúas formas. Unha, mandar as metralletas e acabar con eles, ou comprálos. Bueno, isto parece como unha gota de auga a outra, que ao mellor non teñen esa intención, pero, en fin, non parece presentable no 2021
que unha señora que será moi capaz para o que a fichan non pode dormir co señor que xuzga as presuntas desviacións no exercicio do poder de quen lle vai a pagar. Miremoslo por onde o miremos, non? Bueno, vamos a ir ahora sí a la pausa para la publicidad, continuamos con este y otros asuntos en la segunda parte del programa. Hasta ahora. De nuevo con todos ustedes, está hoy con nosotros Lalo Pavón, José Mosquera y Manuel Doval. Opinaba antes de la pausa para la publicidad Lalo Pavón del titular según el cual el alcalde Gonzalo Pérez Jácome ha incorporado a sus asesores, a sus trabajadores, digamos que se incorporan a libre albedrío o por el dedazo, a la esposa del juez que le está investigando por un supuesto delito de malversación de caudales públicos. Extiendo también la petición de opinión tanto a Mosquera como a Manolo Doval. Mosquera. Bueno, hay un refrán ya muy antiguo. La mujer de César. La mujer de César. No solo tiene que ser honrada, sino parecerlo. Aquí es justo todo al revés. Ya parecerlo, ni mucho menos. E, desde logo, parece que contratando a quen é cónxuge da persona que ten que xuzgar, precisamente, nin garantizamos independencia, sino manifestamos externamente todo ao contrario. Creo que, nese sentido, a decisión non pode ser máis desafortunada en todos os sentidos. En todos os sentidos. E, incluso... como para que incluso quen está xuzgando poda ser objeto a súa vez de outro enxuizamento por entrar nunhas relacións que, desde logo, non aparentan para nada imparcialidade nin independencia, que é o que deben aparentar. Manolo. Bueno, isto é negativo para todas as partes, o sea, se mire por onde se mire, e desde logo que decía moi acertadamente Mosquera, vais facer un enxuiciamento do xuiz de algo que ao mellor actúa con total imparcialidade, pero ahora xa é imposible, toma a decisión que tome, que a lectura non se faga nun sentido ou noutro. E tamén podría ocurrir que se a lectura da decisión que tome é en sentido negativo ao que está xulgando, pois tamén ao día seguinte a señora, pois ao mellor tamén, sin causa justificada, porque ao mellor está facendo o traballo ben, dice, bueno, mira, como non? O sea, quero dicir que a lectura que se pode facer dunha cosa así, eu, desde logo, me sorprende que se tomen esas decisións así tan un pouco ao tolo, vou dicir. Ainda que o autor diba o contrato, estaba antes nun sitio, agora pasou patro, xa quero dicir que xa non é novo. A señora xa estaba contratada no Concello, xa entonces, pois, bueno... Isto xa seguiu nos papeles... Claro, entonces, hombre, eu entendo que a veces todos temos dereito a traballar, non pode ser porque sexa... Cosa, pois non debe de impedirlle... Pero, claro, a lectura así que vemos, pois fai unha lectura, e non teño dúda que un xuiz vai actuar con, porque é xuiz, e vai actuar con criterio, e desde logo que non vai influir. Pero claro, o que decía Mosquera, non solamente ser, sino que tamén parecer. E a veces as apariencias son moi jorobadas para estes temas. Eu xa non son tan crédulo como Manolo Doval, pero se estás nunha circunstancia que te coloca en situación dudosa, e non faz nada, xa non son capaz de presumir, que seguramente tens razón, pero eu non son capaz de presumir xa esa apariencia de neutralidade e abstracción da realidade. Pero isto anduvo xa polos papeles hai uns meses, ou... Sí, uns meses. Bueno, parece que non... nadie se dá conta do que sucede ou se fai caso omiso o que sucede. Logo, é unha estrategia de sostenella no Mendalla. O sea, que xa non hai equivocación, nin hai, bueno, feito con boa fe, así, está feito con criterio, así é que máis impresentable a cousa ainda. E agora que estamos falando de justiza, de xueces e de administración de justiza, Pepe, que te parece a situación esta que tamén contou o periódico sobre a famosa operación Pokémon,
que se leva anos que, caindo... Neso estaba pensando justamente claro, cuando estaba decidido. Que se cae estaba como, pensando neso. Como castillo de naipes. Outro día, sí. O exalcalde de Lugo, señor López Orozco, hoxe, archivado outro caso en Ourense de la jueza de Lara en la operación Pokémon. A ver, a toma de decisión de ter e imputar un delito é unha toma de decisión moi seria. Vale? Nun estado de dereito, nun estado, nunha dictadura tipo Putin. Bananera, pois non ten maior trascendencia, un cumplir voluntade o político de turno, o dominador de turno, e con eso arregla, pero arregla mal. Pero, de logo, nun Estado democrático, a toma desas decisións deben ser co contraste correspondiente dos feitos que sean, diríamos, bastante sustentables para tomar unha decisión dese calado que, pois, proceder á detención dunha persoa, no caso do alcalde de aquí, pois, conocemos no que ese momento era alcalde, como procederon á súa detención, como se fora un delincuente que iba a escapar por unha porta e empezar a disparar cunha metralleta. Creo que as persoas merecen nun Estado democrático todo o respeto do mundo, incluídos os que utilizan as metralletas. Hai que respetar tamén os seus dereitos. Canto máis unha persona normal que está ejercendo un posto de representación e se lle dá un tratamento de delincuente que, claro, despois, co paso dos anos, escarbando no fondo da cuestión, resulta que non hai sustento para a imputación. O daño feito é moito. Pero non só a persona, que desde logo a persona é irreparable, pero tamén ao sistema. A sociedade. A pouca credibilidade do sistema que actúa a impulsos de quen? De alguén que lle dixo, ah, mira, é mellor que isto pode dar resultado. Por favor. A justicia non pode actuar así, nin un xuez pode actuar así, senón que hai que actuar con seriedade, porque estamos privando dereitos a personas determinadas que teñen precisamente os seus dereitos. Manolo? Bueno, para un penitenciarista, desde logo digo que prefiro 100 persoas que cometeron delitos libres que un só inocente na cárcel. Porque se non for así, a miña filosofía virías abaixo. Estou totalmente de acordo que cando se toma esa decisión de imputar unha persoa, hai que ter as cousas moi claras. Cando se priva da súa liberdade, que é o máis sagrado estes días, moitas persoas experimentaron que era a privación de liberdade. Cando lle decían, tens que estar 15 días na túa casa. E incluso non podes estar, tens que estar nunha dependencia, porque tens que estar apartado dos teus familiares. O día de Navidade, o día de Deusa. Por lo tanto, esas decisións, e desde logo, a que ven eso? Pois a non creer no sistema. E desde logo, as macrocausas, temos algún exemplo por aí, que hoxe non falamos aí, pero está por aí nas cousas, no tema dos fiscales, como se nombran, como se desnombran, se nombra este, se estaba nunha cousa, se non sei que, se intervén, se non intervén. Iso, desde logo, fala moi pouco en nome dunha sociedade democrática, dunha sociedade dereita, de dereito, dunha sociedade donde cada estamento ten que cumplir a súa función. O legislativo, todos os cidadanos como tales teñen que sentirse seguros ante situacións de atropello. Ningún xuiz, que sei que é tremendamente poderoso, ten un poder ilimitado casi, basándose na súa potestad que ten de facelo, non pode tomar decisións, non vou dicir arbitrarias, senón non basadas, no que decía, en datos fehacientes que dice blanco e en botella. Diríamos, por exemplo, que está ocurrindo neste o tema da violencia, da desgracia, da violencia de género. Eu sei que o difícil que é de non tomar a decisión porque lle cae, ten un problema se despois ocurre o que desgraciadamente está ocurrindo. Pero, ainda así, hai que ser moi cautelosos e buscar todos os entresijos para tomar a decisión esa de decidir a unha persoa vou unha procesar e xa non digamos, ademais de procesarla, vou unha privar de liberdade. Hai unha derivada que tanxencialmente comentamos antes de entrar en antena e é que cando se abriu esta macrocausa, macrocausa, o sea, porque foi unha barbaridade, en fin, de instrucción,
nada menos que un expresidente de Audiencia de Ourense, don Jesús Francisco Cristín, home letrado, en fin, de recoñecida capacidade, fartouse de decir que as detencións que se estaban producindo eran, e as decisións da súa señoría eran, ilegais, porque xa estaba amontonando causas que se deberían ir fora do seu ámbito de actuación, deberían ir aos xulgados respectivos donde estaban, donde se habrían cometido os presuntos delitos. Eso non se fixo. Bueno, según o señor Cristín, vulnerouse a legalidade vixente, non? Co resultado que todos sabemos, ahora todo se esfiaña e daquela montaña que había non queda nada e ademais ninguna prova saliu con contundencia, tanto para López Orozco, que foi outro mártir da causa, como para Francisco Rodríguez ou para outros acusados, non? Bueno, en todo isto, en todo este daño causado en esta cacharrería montada con esta causa, para a parte que estaba na superioridade que dictaba todas esas decisións presuntamente arbitrarias, o custe é un traslado do posto de traballo. Ese foi o custo que a súa señoría de Lara pagou en todo isto. Home, ben barato sale montar un tinglado deste tipo e xugar con vidas e facendas e dañar a saúde de xente que se viu implicada en todo isto, que 10 anos despois, que se cumple no mes de setembro de todo aquilo, non saben aínda unha palabra do que lles pasou. Porque, ademais, nadie vai vir a darlles. Estánse arquivando causas, e, bueno, isto queda arquivado, e punto, e xa está, usted pode fazer o que queira. Pero nadie lles está explicando, é dicir, mire, a usted detuverono por isto, por este, por isto, mal detido, o que era un delito non o é, e, ademais, houve unha vulneración do dereito penal. En fin. Nadie. Bueno, última pregunta, así un pouco retórica, pero pregunta a fin de contas. Cando credes que se vai a resolver a folga de transporte? Como estades vendo? Vai para pronto? Vai para lonxe? A ver, Manolo, moi rápido, bueno, porque estamos... Rapidinho, vamos a ver unha cousa. É un tema gravísimo. É un tema que hai que tomar decisións. E é un tema que hai que resolver. Por o ben da cidadanía, por o ben dos que se manifestan. Que vou a decir... que se hai que etiquetálos de alguna cousa, incluso estes, que aparecen hoxe no periódico, se hai alguén currante, quero dicir que en todos os países, se hai alguén currante son as persoas que hoxe están na folga. Me dá igual os agricultores e gandeiros que levan currado tal sin unhos grandes beneficios, me dá igual os camioneiros, por o tanto, se hai que etiquetálos de algo, pois é deso, de xente traballadora, de xente que leva currando moito. E un exemplo, para outros, como eu, non somos tan currantes. E, por o tanto, hai que tomar as medidas, hai que sentarse e tomar as medidas, que é a responsabilidade dos gobernantes, tomar as medidas para resolver este problema da maior, do máis xustamente posible. Nin tampouco con decisión arbitraria, nin 500 millóns, nin 400, nin 25. Séntense, resólvano, tendo en conta que, evidentemente, están nunha situación problemática. Esténdinme. Pepe. Non, a situación realmente é moi insostible para determinados sectores. O transporte, porque o encarecemento do combustible é evidente, non fai falta entrar en moitas disquisicións. No tema agrícola, 3/4 do mismo, especialmente os que se manifestaban onte, que eran os pataqueiros da Limia, pero todo o campo en xeral ten esa problemática agudizada pola falta de transporte, incluso, porque a falta de transporte deriva en que non podan sacar os seus produtos e teñan que vertelos ao monte, non? Entón, realmente, a situación é moi dura. Dá impresión, non sabemos que eu non estou ali, non? Dá impresión de que o goberno quer ir enmarcando algo, pero sin enmarcalo de todo, porque está esperando este fin de semana, porque este fin de semana se van a reunir, se vai a reunir o Consello Europeo, e vai a tomar, ainda non sabemos que decisión,
que dé un pouco unha medida colectiva, non? Unha medida colectiva, por aí apuntan as cousas, que esta crisis, que, bueno, outra crisis máis que a de hai dous anos, non? Unha crisis que ninguén dos estados provoca el mismo, senón que é unha crisis que lle ven de fora. Bueno, podíamos dicir que algúns contribuíron a que existir. É dicir, eu, cando vexo as cifras da dependencia enerxética de Alemania, totalmente, de Rusia, eu, a verdad, que non me deixan tranquilo. É dicir, xa por aí aparecen cousas que están indicando que algo estuvo movido de algún xeito incorrecto. Entón, parece que o goberno está esperando iso, que haxe unha decisión colectiva, un paraguas colectivo no que insertar a súa política. Dá impresión. Pero os sectores non poden esperar. Está claro. Ese é o certo. Claro, a situación está descrita. O que pasa é que hai dúas cuestións aquí que a mí me preocupan moitísimo. Unha, a aparente inacción do goberno, aínda que probablemente se estén movendo en ámbitos máis reducidos ou máis discretos. Hai unha aparente inacción. Segundo, por outro lado, tendo razón absolutamente nas reivindicacións, está clarísimo que os convocantes do transporte se lles foi da mau este tema, xa non o manexan, nin son capaces de gobernalo, e iso é un problema. Segundo, é mala estrategia que pa curar unha enfermedade provoquemos outra maior. Deixámolo aquí. Onte eu estuve nun supermercado dos grandes, a zona de lácteos estaba absolutamente vacía. Quere dicirse, había unha señora ao meu lado que precisaba, por razóns de saúde, un réximen alimenticio determinado, precisaba produtos que non había. Eso debería ser un delito na nosa sociedade. Así que cuidado co que estamos facendo. Bueno, deixámolo aí. Gracias, Lalo. A vos. Até a próxima. Gracias, Pepe. Gracias, Manolo. Até a próxima. Hasta luego. Y a todos ustedes, como siempre, muchísimas gracias. Mañana volvemos por aquí a charlar un ratito sobre actualidad. Hasta entonces, a disfrutar, amigos.